Neste vídeo vais a explicar o primeiro paso a realizar un traballo estadístico despois de recoller os datos, ou sea, organizalos. Primeiro explicarás o que son as tablas estadísticas e despois explicarás un pouco o que son os gráficos estadísticos. Comezamos cas tablas estadísticas. Son a primeira forma de organización dos datos. A idea é a seguinte: nós cando temos datos en bruto temos algo así, un conxunto de datos en morea, se organizar. Así é difícil sacar información a simple vista. A organización de datos en tabuas permítenos coñecer mellor dun solo vistazo a información que está resumida neses datos. Unha tabua estadística é isto. Aquí temos, por un lado, os valores que pode tomar a variable e por outro a frecuencia. Isto é a frecuencia absoluta, o número de veces que aparece cada valor. Así sabemos que o valor máis frecuente deses datos é o 4. Aquí está toda a información que teñemos aquí arriba, pero está colocado de forma moito máis moito máis fácil de transmitir con a súa ollada. Vemos tamén que é unha variable que tende a ter valores máis frecuencias nas zonas centrais que nas esquinas. Estas son típicas cousas que se observan cando miramos unha tabua. Entonces, isto é unha tabua, isto é o que temos que colocar sempre, como mínimo. A tabua cos valores que toman os datos, cos diferentes valores, e ao mesmo tempo unha columna coa súa frecuencia. Hai varios tipos de frecuencias que comentarei nun momento. O máis habitual é colocar as frecuencias absolutas, aunque tamén se ven bastantes frecuencias relativas. Ben, neste caso é unha variable discreta. Se fose unha variable continua, habería que facer algunhas particularidades tamén que veremos máis adiante. Unha tabua destas, poñendo valores e poñendo as súas frecuencias, é apropiada para variables discretas, numéricas, e tamén para atributos. O número de veces que aparecen estas cores nesa lista. Aparecen máis veces o azul e o gris e negra son moi escasos. Ben, estas son tabuas con unha variable discreta e con atributos. Son as máis apropiadas para facer as tabuas desta forma. E antes de ver as das continuas, xa dixen que había varios tipos de frecuencias. O que vimos hasta ahora eran as frecuencias absolutas e o número de veces que aparece cada valor. A suma de todas as frecuencias absolutas é o número total de datos. Se nos sumamos todas estas frecuencias, obtemos este valor, número total de datos, habitualmente chamado N mayúscula. Que outros tipos de frecuencias hai? As frecuencias relativas. Que unha frecuencia relativa é a proporción de veces que aparece cada valor dentro da colección de datos. Por exemplo, o 2, que aparece 4 veces, apareceu no 6% dos casos. Obtense dividindo a frecuencia absoluta entre o número total de datos. O sea, este 0,06 procede de dividir 4 entre 65. E faise así para todos eles. Este 0,22, que significa? Frecuencia relativa do valor 4. O sea, o 22% dos datos son iguais a 4. E o resultado é dividir a frecuencia absoluta entre o número total de datos. E así para calquera deles. De acordo? É a aplicación desta fórmula, a da frecuencia relativa. Ben, estas son as dúas frecuencias que se usan
máis habitualmente. Frecuencia absoluta e frecuencia relativa. Se o que nos interesa observar pode ser máis fácil manexar unha que outra. A frecuencia relativa, por exemplo, é interesante cando queremos comparar a distribución de dúas variables diferentes, como se reparten entre os distintos valores. Máis posibilidades. A frecuencia acumulada. A frecuencia acumulada, para calcular necesitamos ter os datos de menor a maior. De todas formas, é habitual nas tábuas. Se os datos son ordenables, debense colocar de menor a maior. Ben, esa sería a súa expresión. A frecuencia acumulada nun punto determinado é a suma de todas as frecuencias absolutas anteriores. Por exemplo, este 38, que quere decir? Por ser unha frecuencia acumulada, quere decir que en total hai 38 datos menores ou iguais que a 5. Este 54, que hai 54 datos menores ou iguais que a 7. Como se calculan? Este 38 é a suma das frecuencias acumuladas hasta chegar a esa altura. Este 54 é a suma das frecuencias acumuladas hasta chegar a esta altura. E así para cada un deles. De feito, empezaríase 4, como non, o frecuencia acumulada é o 2, como non ten ningún valor de baixo, máis pequeno, sería 4. Pero 11 xa é 4 máis 7. O 25, 4 máis 7 máis 14. E así sucesivamente. Hasta chegar ao final. Para o maior valor, a frecuencia acumulada é igual ao número total de datos. Todos os datos son menores ou iguais que ele. Unha cosa que se me escapou para a frecuencia relativa a unha propiedade. Se sumamos todas as frecuencias relativas, debe ser igual a 1. Ao 100% dos datos. Se somos o porcentaxe que corresponde a cada valor, a súa suma debe ser 1, o 100%. E volvemos ás frecuencias acumuladas. A frecuencia acumulada do maior valor é igual ao número total de datos. Entón, só nos falta a frecuencia relativa acumulada. Está combinando dos conceptos, o de frecuencia relativa e o de frecuencia acumulada. Consiste en dar a proporción de datos que son menores ou iguales a un valor dado. Este 0,38 que significa? Significa cantos datos hai, que proporción de datos hai, menores ou iguais que 4. Este 0,74 pois di que o 74% dos datos son menores ou iguais que 6. De acordo? Por suposto, a frecuencia relativa acumulada do maior dato é 1. O 100% dos datos son menores ou iguais que 9. Pódese calcular de dúas formas. Como frecuencia acumulada, facendo a suma acumulada das frecuencias relativas. Por exemplo, o 0,58 é a suma destas 4 frecuencias relativas. Ou tamén dividindo as frecuencias acumuladas entre o número total de datos, como unha frecuencia relativa. Este 0,58 é a frecuencia acumulada entre o número total de datos. Con isto temos as 4 posibles frecuencias que se calculan. Como se podrían facer nunha folla de cálculo? Que é parecido a como se podrían facer nun folio. Estes son os datos que temos. Temos a frecuencia absoluta e a partir de aquí podemos calcular todos os demais. Frecuencia relativa. A frecuencia absoluta entre o número de datos. Para o 2, frecuencia absoluta dividido entre o número total de datos. Un 6%. Bueno, como estamos en follas de cálculo, vou usar un truco que é fixar este número, o 65, para que me divida despois todo por ele. É simplemente dar na tecla F4, función 4,
ou poñerlle $1 diante da B e outro diante do 13. Aí. Bueno, non é estadística, non é máis que un truco de folla de cálculo para que me permita arrastrar e copiar. Desta forma manteño fixo esta celda e divido todas por B13. Ben, pero simplemente que a idea do que é a frecuencia relativa, dividindo cada un dos valores, cada unha das frecuencias absolutas entre o número total de datos. Frecuencias acumuladas é sumar as frecuencias. Unha vez ordenados os datos, as frecuencias absolutas vanse sumando hasta chegar ao dato que buscamos. Se fose o 5, por exemplo, sería sumar todas as frecuencias absolutas hasta a frecuencia absoluta do 5. E normalmente fago así se usase unha folla de cálculo. A primeira é igual a esta, a segunda é esta máis a seguinte, e arrastando é equivalente a facer as sumas. O sea, a cada frecuencia acumulada pois suman a frecuencia acumulada da anterior, sumolle a frecuencia absoluta do valor. De todas formas, este 63 é equivalente a sumar todo isto. Vamos ca frecuencia relativa acumulada. É unha frecuencia relativa, por lo tanto, pode ser cada frecuencia acumulada entre o número total de datos. Bueno, ando pegando isto en todo. Pero vedes a idea. Frecuencia relativa, frecuencia acumulada entre o número total de datos. Pero podríase calcular tamén como frecuencia acumulada a partir das frecuencias relativas. O mesmo que fixemos nesta columna podíase facer tamén aquí, pero para as frecuencias relativas. Seguimos ahora vendo tipos de tábuas. Falamos de tábuas con disquetas, variables disquetas e con atributos. Pero aquí temos unha situación distinta. Aquí temos os datos dunha variable continua. Hai moitos datos diferentes. Isto implica que se traballamos con esa variable e facemos unha tabua, que podemos ver, son tabuas moi grandes, demasiado, e que case todos os valores teñen frecuencia 1. E aquí ainda non se nota demasiado porque non son tantos valores, pero se temos 150 datos, a tabua é interminable. Isto é algo que pasa habitualmente cas variables continuas, frecuencias moi baixas, frecuencias absolutas moi baixas, e non ten sentido poñeros nunha tabua desta forma. Que se fai con eles? Con eles, agruparos en intervalos. É o que fixemos aquí. Organizamos os datos dentro de intervalos, o sea, poñemos un extremo inferior e un extremo superior e contamos o número de datos que hai en cada caso. Hai 3 valores entre 0,35 e 0,65, 8 entre estes dos valores, 6, 8 e 5. Ben, temos un extremo inferior e un extremo superior do intervalo. Outros conceptos relacionados con el van ser a marca de clase, que é o punto medio do intervalo, e sumar estes dos valores e dividilos entre 2. Vai ser o valor que represente o intervalo cando queremos facer cálculos, o seu punto medio. Este é 0,5, 0,8, etc.
Entón, marca de clase, punto medio do intervalo, calculase sumando os dous extremos e dividindo entre 2. E vai ser o valor que represente o intervalo cando queramos facer cálculos. Amplitude é o tamaño do intervalo, a diferencia entre os dous extremos. Densidade. Neste caso, os intervalos son do mesmo tamaño, teñen a mesma amplitude. Pero en outras ocasións non é así. Entonces, se a amplitude é diferente, os intervalos máis amplios tenderán a ter máis datos, non porque sean máis frecuentes, non porque tenda a haber máis datos, máis valores aí, senón porque por culpa do seu tamaño. Entonces, para poder facer comparacións en datos agrupados en intervalos de distinta amplitude, o que se usa non é a frecuencia, senón a densidade de frecuencia. Que é a densidade de frecuencia? Pois é o cociente entre a frecuencia dos datos e a amplitude do intervalo. É o que temos aquí calculado. Neste caso, xa digo, é irrelevante, posto que todos os intervalos teñen a mesma amplitude, coinciden os intervalos de máis frecuencia cos intervalos de máis densidade, pero non tiña por que ser así. Podría darse a situación na que os intervalos son de distinta amplitude. Por exemplo, así, este é a táboa que estamos mirando, isto é unha transformación da táboa. As dúas son correctas en principio, que esta ten moi poucos intervalos, pero é igualmente correcta. Que pasa? Que agrupei os dous derradeiros non só intervalo, entón sumas as súas frecuencias, pasa a ser o intervalo máis frecuente. Aquí víamos que a maior frecuencia estaba compartían o intervalo de 0,65 a 0,95 e un 25, un 55. As zonas onde hai máis datos. Pero isto aquí parece que non é así, posto que ao agrupar o intervalo obter unha maior amplitude, isto ten amplitude 0,6, diferencia entre un 85 e un 25, esta ten 0,3, 0,95 menos 0,65. Entón, este 13, que é máis frecuencia, débese, en parte, ao maior tamaño do intervalo. De aí que usemos as densidades para comparar. Está máis denso en datos este intervalo. Con esta táboa teríamos que deducir que a maior densidade, a maior frecuencia, a moda, como podemos chamar, vai estar dentro dese intervalo, posto que é máis denso. Dentro da súa amplitude ten unha densidade de 26, que dá lugar a 8 datos, mentre que isto, que ten 13 datos, temos que repartir a maior amplitude. A cuestión é tamén decidir se poñemos todos os intervalos ca mesma amplitude ou se poñemos amplitudes diferentes. Ben, o razoable é facelo sempre ca mesma amplitude, pero en algunhas ocasións eso deixa de ter sentido. Por exemplo, esta táboa que temos aquí, case todos os datos están entre 0 e 100, pero hai datos hasta 500. Se poñemos datos ca mesma amplitude, poñemos moitísimos, ou se non agachamos toda a información non só o intervalo, non sabemos o 25, que son case todos os datos, como están distribuídos. Estamos perdendo demasiada información, porque ese é un dos problemas dos intervalos. O que queda de todos os intervalos non sabemos como está distribuído. Entonces, sempre se perde algo de información en cada vez que os realizamos, pero non queremos que sea tanta como sea neste caso. Entón, aquí sí ten sentido facer a separación. Por exemplo, coller estes intervalos entre 0 e 5, que podía haber 10, entre 5 e 10, 10, 25, etc, etc. Aquí xa vemos como está repartido os datos na zona entre 0 e 100. E todos os demais, como son moi poucos datos, poñémolos só no intervalo. Este sería o caso no que sí ten sentido organizar os intervalos en diferente amplitude, diferente tamaño. Imos ver agora algún destes cálculos que fixemos con intervalos. Tamén dentro da folla de cálculo, usando este mesmo
no exemplo co que facíamos os primeiros intervalos, temos xa calculada a frecuencia absoluta. Aquí podemos calcular igual frecuencias relativas, frecuencias acumuladas e frecuencias absolutas acumuladas. Pero como xa o fixen, vou facer outros exemplos de cálculos. Por exemplo, a marca de clase. Que é o punto medio do intervalo. Suma do extremo superior máis o inferior entre 2. Entón, a marca de clase, o número que vai representar nos cálculos este intervalo é 0,8. Faría o mismo no seguinte. Este sería 1,1. E así sucesivamente, que non fago por abreviar. Amplitude. Diferencia entre o extremo superior e o extremo inferior. Ben, sería igual para os demais. Aquí 0,95 menos 0,65, etc. Tamén por abreviar, pero aquí. Densidade é a frecuencia dividida pola amplitude. Claro, porque non está feito. Perdón. Ben, non teño todas as amplitudes, por tanto só fago para a primeira, pero quedadevos ca idea. Densidade, frecuencia absoluta dividida entre a amplitude. Indica onde hai máis datos, porque é onde están máis densos. Ben, con isto xa introducimos os datos para unha sola variable, sea continua, sea discreta, sea un atributo. Imos falar moi brevemente de como se faría para dúas variables. En dúas variables chamanse táboas de correlación. Colócanse os valores dunha variable na primeira columna, os da outra na primeira fila, e nos cruces, nunha táboa, en cada cruce colócase o que se denominan as frecuencias conxuntas. Este N2,2 é o número de veces que aparece o valor x2 e o valor y2 á vez. Isto é para cando consideramos cando traballamos con dúas variables á vez, como se representa. Só se poñer tamén na derradeira columna a frecuencia absoluta dos valores de x e na derradeira fila a frecuencia absoluta dos valores de y. Isto veremos con máis detalle no tema 4, cando estudiemos a relación entre as variables. Unha vez organizados os datos en táboas, o seguinte paso é facer representacións gráficas. As táboas dan información exacta de como está a distribución, pero as gráficas o que aportan, aínda non sendo tan exacta a información que transmiten, vanos aportar rapidez. En situacións complexas poden ser máis informativas que unha simple táboa, posto que podemos combinar gráficas bastante sofisticadas. En ese aspecto é un nivel máis complexo que pode ser unha gráfica, e sempre ganan en rapidez a hora de transmitir esa información. Incluso se escribimos un informe podemos poñer tábuas para que se mire con máis detalle, pero para unha visión rápida a persona que lee o que mira serían os gráficos. Eso é o sentido para o que se traballa con eles. Na presentación dos gráficos que vou facer, uns poucos gráficos simples, vounos comentar en función do tipo de datos aos que se aplican, porque iso é unha cuestión importante. A que tipo de datos se aplica cada gráfica? Por exemplo, atributos, datos non numéricos. Pois o que sea un diagrama de barras, que ás veces para atributos tamén se chama diagrama de rectángulos, o diagrama de sectores ou de tarta.
Diagrama de rectángulos significa colocar un rectángulo, unha barra, para cada unha das categorías observadas, poñendo como altura a frecuencia, o número de veces que observamos cada unha destas categorías. A máis observada, tampouco defectuosa, non sabemos o que hai aquí, pero a máis observada sería a máis frecuente, e a menos, ou categoría outra, aquí, sería a que menos se observou dentro dese grupo de datos. Isto é un diagrama de barras, tamén ás veces chamado diagrama de rectángulos para atributos. Diagrama de sector. A idea é a de frecuencias relativas, é repartir un círculo en sectores circulares en proporción á frecuencia de cada unha das categorías. Vemos que efectivamente outro é menos frecuente, e o máis frecuente é cherry, cereixa. De todas formas, digamos, a verdad que están por todas partes, son moi visuales e non hai ningún problema sen facelos, pero de cara a análise, os técnicos en estadística non nos soen recomendar, porque soe ser máis comparables os diagramas de barras. De acordo, de todas formas, como adorna, soense usar moito. Son moi habituales. En textos nos que usen análise de datos aparecen con bastante frecuencia. Tamén, moi aparentes, é o que se denominan pictogramas, facer a representación mediante algún tipo de símbolo que se refira ao que estamos representando. Por exemplo, situación de actividade ou non de un grupo de persoas. Están parados, están ocupados ou están en expectativa. Unha clasificación representada por un muñequiño. Ben, variables discretas. Para as variables discretas sirven as mismas que para as variables que para os atributos, para as variables cualitativas. Pero aí xa é exclusivo nome de diagramas de barras para representar a frecuencia con altura determinada que corresponde á frecuencia de cada valor. Por comentar algún distinto, pódese facer, non é moi frecuente, pero si aparece en ocasións, un diagrama de escaleira que usa, nese caso, as frecuencias acumuladas e vese como vai aumentando a acumulación da variable. Aquí é o total dos datos, aquí os que había hasta x5, aquí os que había hasta x4, etc. Despois, variables continuas. O equivalente ao diagrama de barras denomínase histograma. Para as variables continuas, dado que vai haber moitos valores diferentes, xa vimos no caso das tábuas, que as frecuencias serán insignificantes e convertirse en un problema as tábuas habituais para variables continuas, entón agrupámoslas por intervalos. Ben, un histograma ven sendo un diagrama de barras pero agrupado en intervalos. Representa a altura, a frecuencia dos intervalos, ou incluso as densidades. Se todos os intervalos teñen a mesma amplitude, podes facer un histograma poñendo as alturas como frecuencia, pero se teñen distinta amplitude, non, hai que poñer as densidades, porque son o que representa mellor a cantidad de datos que hai en cada intervalo. Histograma equivalente ao diagrama de barras, pero para variables continuas, e o que representa son os intervalos, a densidade de frecuencia de cada intervalo. Podedes ver que os histogramas son estar pegadas ás barras, mentres que o que había nos diagramas de barras era unha diferencia, indicando que era unha variable discreta. Hai un 1 e hai un 2, pero non hai nada no intervalo, o sea, na zona entre os dous valores. Mentres que aquí, ao ser continua, non podemos representar eso. Posibilidades, pues, por exemplo, aquí según collamos os intervalos, collendo uns intervalos ou outros, podemos chegar a cambiar a forma. E ademais non sabemos, non podemos representar, sabemos que hai esta frecuencia ou esta frecuencia neste intervalo, pero non sabemos como se vai distribuindo polo interior. Unha forma de representar eso é usando polígonos de frecuencias. Son equivalentes a intervalos, a histogramas, pero unindo o centro de cada a marca de clase, a altura,
do histograma coa marca de clase do seguinte intervalo á altura do histograma. Este é un polígono de frecuencias, marcando a altura para as marcas de clase, en a forma de representar como evolucionan. De todas formas, eso foi avanzando, é o que traballamos con ordenadores, hai a posibilidade de aproximalo moito máis. Se vamos facendo os intervalos cada vez máis pequenos, estaremos aproximando cada vez mellor a situación, a distribución dos datos en cada zona. Se os aproximamos ao límite, o que temos aquí é a densidade. A densidade é equivalente a un histograma no que facemos que a amplitud dos intervalos converxan a cero, que se fagan cada vez máis pequenos. Se traballamos con densidades de frecuencias e intervalos cada vez máis pequenos, a gráfica que obtemos é esta. Estes son equivalentes, isto é a densidade que se corresponde a este histograma. Vemos que o ascenso é continuo ao principio, algo que representa mellor que o histograma. O histograma non pode representar esa continuidade no ascenso. E despois vese unha certa continuidade tamén na baixada. Resumindo, variables continuas, histogramas equivalentes a diagramas de barras, un paso intermedio, polígono de frecuencias que tenta aproximar a evolución da distribución, e xa elevado ao límite a densidade, que é como un histograma na que representamos as densidades de frecuencia, pero con amplitudes de intervalos que converxen a cero. Un gráfico moi interesante é o diagrama de caixa. É unha representación simplificada da distribución dos datos. A idea é como se organizan, como se distribuen a totalidade dos datos. Entón, dibuixamos unha caixa con dos bigotes, un por encima e un por abaixo. Eso significa a separación da distribución dos datos en 4 zonas. Dentro da caixa vai estar o 50% central dos datos, o 25% menor por debaixo da caixa e o 25% maior por encima. Así teríamos 4 zonas, desde o menor dato hasta o 25% dos datos, esta zona, desde o 25 ao 50, desde o 50 ao 75 e desde o 75 ao 100. Iso teñe nomes en estadística, pero como ainda non demos medidas, volveré a comentar despois o diagrama de caixa, pero sería primeiro cuartil, mediana e terceiro cuartil. Ainda así, pode haber puntos que salan desta zona, dos bigotes e da caixa. Se existen datos que se apartan moito do comportamento global da variable, entonces representanse como atípicos. A partir de un determinado nivel, considerase, por exemplo, aquí que hai dous datos, chamamos raros, extraños, son datos atípicos, anómalos. E o propio diagrama de caixa axuda a detectalos. Hai unhas normas que veremos ao final deste tema, cando coñezamos as medidas, que nos din cando uns datos son atípicos, incluso cando, é peor, son extremos. E cando representamos un diagrama de caixa, isto tense en conta. Sin embargo, de momento, quedadevos que a idea. Un diagrama de caixa reparte a distribución dos datos en 4 zonas. Separa os 25% máis pequenos, o segundo intervalo outro 25, entre o 25 e o 50%, entre o 50 e o 75, e entre o 75 e o 25, e o 100%. Os máis grandes tenden a ocupar menos espacio, mentres que o 25% máis pequeno teñen un rango máis amplio, é o que se ve nesa gráfica. Para rematar, só unha mención do que se fai cando se traballa con dúas variables. Para variables numéricas, soe-se representar nunha serie de coordenadas un diagrama de dispersión. Unha variable x, outra variable y. Se as variables son discretas, pode ser tamén un diagrama de barras. Este é un diagrama de barras tridimensional, no que aparecen
ou tamén para atributos, ou as categorías dunha variable, as categorías da outra, e cada barra representa a altura de cada barra representa a frecuencia conxunta de cada par de datos. Ben, isto é unha mención rápida a algúns tipos de gráficas. Veremos isto con máis calma despois na práctica, explicando xa algo máis como interpretar e relacionando cas distintas propiedades que se deben mirar cando analizamos os datos.